E o mal tempo poñemos unha boa carpa. Pon unha carpa na tua vida, que toda a xente que se queira chegar á Feira do Viño do Ribeiro este ano sabe que ten máis de 1000 metros cubertos para degustar estes caldos exquisitos da nosa denominación de orixe. Estamos con Carlos Manuel Blanco Blanco, que ven sendo responsable da adega Resurdir, un proxecto que nace no ano 2015 con unha iniciativa clara que pouco a pouco vai avanzando. Moi bo día, Carlos Manuel. Moi bo día, Álvaro, que tal? Contanos, Carlos Manuel, entonces, como nace esa idea e como ides avanzando no tempo? Bueno, pois esta idea nace casi por amor. Eu son originario do Ayuntamiento de Leiro, fixen enología e dediqueime a asesorar bodegas durante 30 anos pois, por diferentes partes do mundo, elaborando pois, diferentes variedades e diferentes tipos de viño. No ano 2012 tocoume pois, ir a traballar a Rías Baixas, onde conducín o que hoxe a miña pareja, Eva Bermúdez. Entonces, ela tamén é a terceira generación de viticultores que producen viño na denominación de origen Rías Baixas, e eu son a terceira generación tamén aquí no Ribeiro que producíamos viño que elaborábamos a granel e vendíamos para cosecheros, para bares, para restaurantes, e iso, por motivos burocráticos deixou de existir. Seguimos comercializando a uva para outras bodegas, pero por amor coincidín con Eva e decidimos abrir as bodegas dos nosos antepasados, volver a poñer en valor o territorio, volver a poñer en valor eses viños que antigamente se elaboraban, pero xa con toda a normativa cumplida, e podelos poñer no mercado coas súas etiquetas dentro das súas denominacións de orixen. Entón, chamámonos adegas do Rexurdir porque é volver a abrir as bodegas que estaban un pouco tristes e poñelas a producir outra vez e a facer aqueles caldos que os nosos antepasados tanto estimaban, porque antes ter un buviño era como un prestigio para o bodegueiro e era unha satisfacción. Entonces, nós volvemos a facer eso. Ahora mesmo estamos aquí no Ribeiro, na zona de Río Bo, no Ayuntamiento de Cenge, recuperando territorio con máis de 1000 anos de historia, que é a comarca de Río Bo, que as primeiras cepas se plantan no ano 200 despois de Cristo e empeza o auge na plena Edad Media, e recuperando eses bancales antigos, esas zonas, ese territorio. Nos, cando vamos de viños de terroir, falamos de 4 pilares. Falamos de terra, territorio, tipo de suelo, clima, tipo de clima que se fai, falamos das variedades que se adaptan nese sitio para poder crear viños con unha identidade propia, e sobre todo o factor humano, que detrás de ano tras ano e século tras século foronnos dando pois unha sabiduría e unha forma de facer. Esa forma de facer é a que nós nos nosos viños e na forma de cultivar as viñas utilizamos para non perder a esencia. Nós pensamos que o viño se fai na viña e que esa viticultura que facían os nosos ancestros coa tecnología que hoxe podemos incorporar aos nosos viñedos e ás bodegas, dá un resultado de uns viños excepcionales con unhas matices que o mercado nestes momentos está buscando. Estamos falando de Riobó, que respira historia, falamos dun viño extraordinario, falamos, digamos, do xermen do Ribeiro, falamos do Val do Avia, o río Avia tan importante, falamos dunha zona privilexiada, o que se chaman esa zona da Milla de Oro moi cercana ali. Carlos Manuel, estamos aquí nesta Feira do Viño do Ribeiro, estades presentando as vosas marcas. Contanos un poquillo, así por alto, as características do voso viño. Bueno, elaboramos tres viños, elaboramos unha a variedade Treixadura, elaboramos Godello e elaboramos Albariño, que son as tres variedades que máis superficie plantada hai na zona do Ribeiro. Elaboramos un que se chama Fala de Min, que é a Treixadura 100%, que sale cada ano, un viño de ano. Despois elaboramos a Treixadura, que se chama Lubre,
que é un viño de guarda, que é un crianza sobre lías que bota un ano para ser comercializado. Pasa 6 meses a crianza sobre lías en depósito de aceite inoxidable e outros 6 meses en barricas de roble francés de 500 litros. Eso despois faz unhos procesos de clarificación e unha filtración suave e sale ao mercado. E despois elaboramos o que é a recuperación das variedades do territorio das fincas de Riobó, desas fincas antiguas onde estaban os sucalcos e os bancales, que se chama Berbar 1917. Berbar 1917 son 3 variedades elaboradas por separado, 50% de treixadura, 50% ou 25% de godello e 25% de albariño. Cada variedade é fermentada por separada, cada parcela é fermentado por separado e despois é criado e acabada a fermentación en barricas de roble durante 6 meses. Esa crianza sobre lías, despois facemos o coupage desas 3 variedades e o poñemos no mercado. Estas son a primeira cosecha desas parcelas que levamos 4 anos coa súa recuperación e, bueno, hemos obtido pois unha boa crítica aquí na prensa e alcanzamos, foi o único viño que catalogou Tim Atkin na cosecha 2025, porque a cosecha 2025 con 95 puntos. Facendo resurdir este espírito ribeiro, este espírito especial. Amigos e amigas, continuamos na 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro, escoitando como non en directo Si Radio Ourense, a porta de Galicia.